outra posibilidade que temos cos vídeos cando nos os subimos é que ademais de engadirlle subtítulos, eses mesmos subtítulos podemos aproveitar para facer preguntas de examen, por exemplo, ou preguntas a traballar. Entón, eu vexo este documental que teño aquí, que é sobre os estados da mitose, e pode ser que a mí me interese preguntarlle que órganos son os que estánse a ver nese momento. Entón, no segundo 9, transcribe video. Vale, entonces comezo a ver, me interesa aí, y por tanto pregunto que orgánulo estamos a ver. Como me pongo aquí que o segundo 6, pois eu digo aquí que comece no 6 e que vaya ata o 10 para que dé tempo a que o vexan. Non nos aparece agora aquí porque non lle din a engadir. Vale, agora sí. Entón os rapaces responderían, terían o seu tempo para responder, seguiríamos vendo o vídeo e ao cabo de un intre, pois cando chegamos aquí facemos outra pregunta. Por exemplo, en que lugar da célula atópase este proceso, por exemplo. Ala, pois en este caso é o segundo 21, por tanto me equivoquei, edito e digo que no segundo 21 e que vaya ata o 24. Dou aquí a aceptar para que o procese. Aí está, pois aí o temos. Como igual nos queda un pouco corto, bueno, pois vamos a decidir que damos sempre pois 6 segundos para que lles dé tempo de abondo. 21 ao 27. Vamos alá. Bueno, como vemos, dá tempo de abondo paralelo, daríamos pues, uns segundos para responder ata a seguinte pregunta. Non sei, como son preguntas cortas, pues pode ser cuestión de 10-15 segundos ata a seguinte pregunta, e así poderíamos ir traballando todo o documental sen nada máis. É simplemente pois unha perspectiva de Dotsu para podelo traballar documentais engadíndolles preguntas. O que falábamos antes, estas preguntas se poden exportar, é dicir, telas guardadas, e o bo é que incluso poderíamos cambiar os subtítulos en función do curso a quen lle facemos estas preguntas. Ter uns subtítulos, perdón, ter unhas preguntas en forma de subtítulo para un curso e outras diferentes para outro, porque podemos cambiálos sin ningún problema. Ou incluso pues, compartilo con compañeiros ou que eles pues, colaboren a elaborar preguntas. Se damos a nosa contrasinal e o vídeo, vamos invitalo a que nos boten unha man. E con isto, pues nada máis, creo que se deu unha perspectiva bastante boa das aplicacións de Dotsub para empregalo nas aulas. E unha pequena reflexión, igual que o facemos nós, tamén podemos pedir aos alumnos que sexan eles que nos fan as preguntas, porque dese xeito teñen que ver o documental, teñen que pensar unha pregunta e, por suposto, que elaboren eles a resposta para que a fagan pues, un compañeiro da súa clase ou outro grupo diferente. Sin máis, pues deixo isto aquí.